Un mozo atopou esta mañá na Praia do Areal, na Pobra do Caramiñal, unha botella cun increíble contido, nada menos que 6.000 euros. Boa sorpresa levou esta mañá un mozo que paseaba o seu campo na Praia do Areal, na Pobra do Caramiñal, o atopar unha botella cun increíble contido, nada menos que 6.000 euros. O rapaz achegouse a beira do mar ao ver a botella balanceada polas ondas. O recollelo observou que contiña algo no interior e pensou que podía tratarse dunha mensase, como tantas que chegan ás praias galegas, pero a súa cara mudou ao ver que tiña billetes de 50 euros ata 6.000 euros. Bueno, iba co cano xa da mañan por aquí pola playa do Arenal de, de Puebla, encontrei unha botella aquí pola orilla e tiña 6.000 euros, e bueno estuvo ben, o sea, que flipando como a, como a calquera, pero bueno, por Navidad está ben un poquiño de de felicidade para a familia. O rapaz descoñece se poderá quedarse cos cartos, pero afirma que sería un bo agasallo de Nadal para a súa familia. A ver, no primeiro momento dis, joder, teño 6000 seis, seis € na man, sabes, en plan, pero no, ao final se queda para a familia. Encontros como estes poucas veces se producen, e hoxe tampouco vai ser, xa que se trata dunha pequena inocentada que este equipo tivo a ben realizar para porlle un pouco de humor a este día e ao informativo. Agradecémoslle a sentileza que este mozo tivo, amablemente se prestou a colaborar para que todos pasemos un feliz día dos Santos Inocentes.